a todos los estafados, estafadas e a todos os apoios sociais dos partidos políticos da oposición, PSDG, BNG, AGE, os sindicatos CIGA, comisións, UGT, nomeadamente a CIGA porque nos puxo aquí hoxe esta megafonía, ao bar Manolos, que está aí enfrente, que nos puxo o punto de luz, tamén porque o Concello, inda que nos dou permiso, pois deberon quedar a dormir hoxe. Como